Posiblemente, eu estou convencido de que si alguén ten, si en algunha central sindical os seus representantes, os seus delegados sindicais teñen unha noción máis clarividente, unha posición política máis firme e un análisis máis concreto, máis preciso de todo o que está ocurrindo, son os delegados da CIGA, ¿no? Porque isto temos debatido, discutido infinidade de veces, non é a primeira vez que nos encontramos aquí, é dicir, desde que estalou a crise, a CIGA convocou diferentes folgas, non é a primeira, convocou dúas en solitario, que logo a segunda foi acompañada por Comisión e UGT en extremis, a última hora. Nos temos encontrado unha situación parecida, pois, ao largo destes 4 últimos anos, unhas cuantas veces, non? O certo é que as razóns por as que se convoca unha folga xeral non cambian, son as mesmas. É dicir, posiblemente o que son os resultados desta política tan demoledora contra as clases populares, o daño que está inferindo na xente máis débil, non? Cada vez unha sociedade máis frágil, máis acosada. Sí, son resultados que cada vez van a máis, cada vez nos están deixando nunha situación de desposesión maior, porque en definitiva se trata deso, eh? Se trata de que hai unha clase moi pequena, diminuta, unha porción menor da sociedade que aqueles que son infinitamente ricos, que se apropian cada vez máis dunha parte maior da riqueza de todo o mundo. É así, eh? Eso é loita de clases. Fai 6 anos, 7 anos falabas da loita de clases, excepto aquí falábamos que entendíamos o que significaba eso, pero falabas por aí afora, en algúns lugares, e non te entendían. Decía que eso de loita de clases, eso é pasado. Eso xa non existe, non? Organizacións sindicais coa nosa, coa noso carácter, é dicir, coa nosa impronta de facerlle frente a situacións e plantarlle cara as cousas, pois xa non quedaban demasiadas. Éramos un caso raro. Pero o moderno era o diálogo social. Vos acordades deso? Non fai tanto, eh? Eso era a deriva e a posición política e sindical que tiña o sindicalismo español hasta fai apenas un ano, en que chegou o Partido Popular e lle dixo: a tomar por o saco, buscarvos a vida, se acabou de vivir do conto aquí, non? Porque xa nos entregastes todo o que queríamos, ahora só podemos facelo nos solos, xa non vos necesitamos. Eso foi o que lle dixeron a Comisión e UGT. Eran os apéndices do sistema, vivían como Dios. Eran organizacións sindicais que tiñan todos os favores do sistema e máis, e os das empresas, porque eu supoño que vos viviríades eso en persona, cada un de vos, non? Cando os enfrentabades os de Comisión e UGT, normalmente o empresario sempre facía unha aposta por os contrarios, non por nós, non son tontos. Bien, pero o diálogo social que marcou Comisión e UGT ao largo destes anos, donde dende a transición, partindo dos patos da Moncloa, fixo que aquí a sociedade no Estado español, a excepción de Galicia e Euskadi, que teñen modelos sindicais distintos e modelos políticos tamén, excepto aquí, no resto do Estado a xente acabou aceptando unha lógica de pacificación dese diálogo, en donde nin siquiera había conflitos para a negociación colectiva, donde era moi raro, moi extraño ver que un convenio se planteara unha folga por pelear por condiciones maiores. Non, as cousas se resolvían de maneira moi pacífica, pero é verdad que deixando moitísimos dereitos atrás. E esa cultura de pacto, esa cultura de pacificación de clases, foi a que facía que solamente nós tuveramos un discurso maior, de maior envergadura, máis político, máis duro, porque realmente decíamos o que pasaba. Que ninguén se engañara. A realidade é esa, que seguía existindo unha sociedade construída sobre clases diferentes, en donde unha parte, unha clase moi pequena, se quedaba con todo. E se seguiría quedando con todo, e cada vez máis. Bueno, non é a nosa folga. Esta é unha folga que convocamos nós tamén, porque sabemos que non nos queda máis remedio, porque temos que convocala, porque a sociedade debe de dar respostas. Nos, cando o Partido Popular tomou a decisión de aplicar eses novos recortes no mes de xullo, dixemos que había que xa convocar unha folga. Insistimos, falamos con Comisión e UGT diferentes veces para intentar darlle unha resposta unitaria, ou aquelas
movilizacións que eu creo que foron únicas na historia de Galiza, parte das que foron as movilizacións da guerra e do nunca máis, pero as movilizacións do mes de xullo foron movilizacións espectaculares, non? Que de alguma maneira o que viñan a reclamar é que se debía de dar unha resposta maior, debía de ser unha resposta de folga, que era a que había que dar en aquel preciso momento, e non agora, moitísimos meses despois. Pero tamén a temos que dar agora, porque non nos queda o escenario que temos por diante, a situación que vamos a vivir, que estamos vivindo e a que vamos a vivir, donde nos están arrebatando todo, e non pensan reflexionar, é dicir, eles non pensan reconducir esta situación. Isto vai ir a máis. Fracasamos nun primeiro intento, que era derribar o Partido Popular en Galiza. Todo hai que dicirlo, porque o sistema ten trampa, e o Partido Popular gana con trampa, porque o Partido Popular ten un de cada 4 votos no país, pero ten maioría absoluta con eso, hai que dicirlo, con un de cada 4 votos, ten maioría absoluta, pero o Partido Popular, os seus diputados, llevalen 15.000 votos, mentre os dos demais llevalen 20, 22.000, ten toda esa trampa, pero o certo é que ten maioría absoluta, ten apoderado todos os medios de comunicación, transmite desde aí, desde todos os medios que ten comprados, cal é o seu discurso, a súa proposta, o seu modelo de sociedade, a súa justificación unha e outra vez recurrente sobre por que hai que facer as reformas e que é necesario facelas, e se alguén se ten que sacrificar aquí son precisamente a clase traballadora, porque hai que facer unha aposta para salvar o sistema, que non é o noso sistema, é o sistema deles. Entonces, eso parece que non, pero efectivamente, construye unha idea, unha lógica en donde a xente se cree que non hai máis alternativas que esas. Entón, hai que deixar todo o que sea necesario para salvar o sistema. Pero é o sistema deles, non é o noso. Non nos queda outra. A folga ten que salir ben, porque se non nos sale ben, e ten que salir ben en Galicia, debería salir ben no resto do Estado, aquí a agresión vai ser todavía máis feroz. É dicir, eles poden meditar, podemos poñer o goberno en entredito nunha situación socialmente de rechazo, na medida en que a resposta e a dimensión da folga sea maior. Se fracasamos, o que é certo é que van a coller máis forza e as súas políticas van a ser máis agresivas, e non van a parar. Eu creo que se solamente nos ocurrira a nós, se solamente fóramos nós os únicos que estuveramos sufrindo isto, pero como por diante nosa van outros e as políticas que se están implantando aquí son exactamente as mismas, porque o órgano de poder, é dicir, a centralidade do poder que decide que cousas se fan e que decisións se toman, é dicir, en que medida nos afecta todo eso, non está no Estado español. É dicir, o capitalismo hoxe e os capitalistas que mandan e que establecen toda esta deriva en todo este modelo de reformas, non está no Estado español, non é o goberno español quen decide este tipo de políticas. E se impoñen que tipo de políticas deben de facerse para que este modelo que se construiu sobre a Unión Europea e que ese extracto maior do capitalismo se siga salvando, se ten que aplicar en todos estes países, e é Portugal, e é o Estado español, e é Italia, e é Grecia, fundamentalmente os países periféricos do sistema e da Unión Europea, porque son os países periféricos os primeiros que sufren isto, e despois dos países periféricos serán os países do centro de Europa, pero inicialmente a expropiación se está facendo desde os países da área periférica e fundamentalmente sobre as súas clases traballadoras. Isto é así, isto é que é algo que, bueno, que os marxistas definían xa fai máis dun cento de anos e hoxe pois é plenamente vixente, non? Estamos en ese contexto. Que pasa no resto dos países? Que está pasando? Que pasa en Portugal? Que pasa en Grecia? Que é o que nos vai a pasar a nós? En Grecia, bueno, eu non sei se hoxe podemos ver diferentes reportaxes, porque hai moita e abundante información sobre o que está ocorrendo en Portugal ou en Grecia, e o outro día había un reportaxe en donde en Grecia as reformas sanitarias levan a que moita xente, moitísimas personas, os pobres, claro, cada vez máis pobres, aqueles que teñen enfermedades xa graves e terminais, pois non teñen asistencia, é dicir, non teñen capacidade de, porque teñen que pagar as súas medicacións e son excluídos porque teñen que pagar tamén a súa asistencia. É dicir, xente que ten problemas de cancro, é dicir, como en Estados Unidos, aquel que non ten recursos se queda sin protección e sin asistencia sanitaria, porque non pode nin pagar asistencia sanitaria nin pode pagar a medicación. Pois isto que está pasando en Grecia, a
xente é desahuciada, se invita a que morra, pero que morra en silencio na súa casa. Eso pasa en Grecia. En Portugal empezará a pasar algo parecido. É dicir, a partir de que xa os salarios en Grecia baixaron un 25% en ano e medio, un 25% en ano e medio, tanto nos sectores público como privados. Que en Portugal o promedio do descenso dos salarios está por encima do 17%, con esta última reforma que llevan a meter ahora de aproximadamente un promedio do 10% no imposto da renta, na fiscalidade, bueno, pois siguen caendo. Eles saben que así non se reactiva unha economía. Que imposible. Porque eso parece que nadie debe de discutirlo a estas alturas, ¿verdad? Es decir, ¿cómo, si é unha sociedade, si estamos falando de capitalismo, es decir, unha sociedade que se move por un impulso de demanda, de oferta de demanda, como a quen principalmente son os consumidores, o que é a parte máis potente do sistema, quen pode activar a economía, se ti os despojas, se ti lle sacas e debilitas a súa economía, os seus recursos, realmente como podes activar a economía dese país? É imposible. Eso sabe todo o mundo, non? Se ti lle subes o IVA, se baixas o salario, se lle metes máis impostos, se reduces os salarios nos convenios, se todo eso, como? Como é posible? Se lle faz pagar por aquilo que antes non pagaba, como vas a activar unha economía? Eles o saben, que non se pode activar unha economía así. Eles saben que como carajo van a activar unha economía como a nosa aquí no noso país, en Galiza ou aquí na comarca de Vigo, se non poñemos unha bala a andar. E depende deles, pero non o poñen a andar. Entonces, home, é preocupante, claro. Aquí, se non lle facemos frente, se non os paramos, se non somos capaces de cambiar o curso da historia, é que xa non temos presente. Claro, sempre falamos do futuro, pero que agora mesmo xa non temos presente. E joder, ten que ser preocupante empezar a pensar todos os que temos fillos, netos e todo eso, o que lles ven por diante, o futuro que lles pode quedar se non somos capaces de cambiar as cousas. Eu sempre digo que non temos unha responsabilidade da que non podemos escapar, e somos nós os actores desto, Cire, non son outros, ni os que veñen despois, ni os que estuveron antes. É que non nos queda máis remedio. Ou cambiamos nós isto, e durante todos estes anos vamos a ter que plantar cara e derribar este puñetero goberno e todo o que significa de fortaleza do sistema, deste sistema que non é o noso sistema, ou cambiamos, ou estamos perdidos. Pero esa amenaza que fai uns anos, ou tres ou catro anos atrás, víamos de maneira moi incipiente, parecía que non... Bueno, non acabamos de ver de que forma era. É dicir, se era tan agresiva, se podía ser tan mala ou tan destructiva. Hoxe, creo que todos os que estamos aquí somos conscientes de que podemos caer e precipitarnos ao vacío. De que isto nos pode levar por diante a todos. Hoxe só sabemos, verdad? Hoxe xa non temos ese temor. Sabemos que é así. Verdad que sí? Porque conocemos todos os casos posibles. Conocemos os casos de todos aqueles que con fillos que perden o traballo e que lle levan a súa vivenda, se quedan na puta miseria, aqueles que pasan fame, eso só estamos vendo hoxe, é unha realidad. No noso propio país, ao noso lado, entre a nosa xente. Eso pasa, non estamos inventando. Entón, non nos queda máis remedio que facerlle frente e cambiar isto, como sea, levándonos por diante o que faga falta. Pero son eles ou somos nós. E isto non é unha bravuconada, non é unha tontería. É que a puñetera verdad. Porque van a vir a máis. Porque nos van meter un rescate para rescatar os mismos. Para rescatar os mismos, a eses que se levaron en apenas 4 meses máis de 3.000 millóns de euros fora, que os sacaron daqui e os levaron para os bancos alemáns e franceses, fundamentalmente, a eses mismos, para darlle dinheiro aos mismos. Entón, porque se veñen a rescatar, non nos van a rescatar a nós, A nós nos van seguir acosando, nos van seguir destruindo. E ollo, aquí Serafín decía algo, facía un apunte, que non podemos perder de vista. Porque todos os que estamos ou que estades en convenios provinciais, aquí hai unha reforma laboral que se aprobou no mes de marzo, que nos xa fixemos, bueno, vos se debatiu moitísimo aquela reforma, non? Bueno, hoxe xa sabemos como é aquela reforma. Tantísimas empresas que se descolgaron dos convenios, que reduciron os salarios, a consecuencia deso, e en uns aspectos os conocemos, pero hai máis. Esa reforma establecía que os límites da vixencia, da ultratividade dos convenios, aquilo de que un convenio anda que non se negociara permanecía, esta reforma dice, señores, tedes un plazo dun ano, dentro dun ano os vosos convenios desaparecen.
Dicir, isto non é un invento. A reforma se aprobou a finais do mes de xullo, a principios do mes de xullo. En xullo do ano que ven, nos quedan 8 meses. En xullo do ano que ven, van caer prácticamente, desaparecen todos os convenios colectivos se non están firmados, se non se renovan. E esa amenaza vai ser cada ano, cada vez que teñamos que renegociar os convenios, de novo. É dicir, ese poder inmenso que se dá aos empresarios para decirle, no, non te poñas tonto, porque o que fago é esperar a que decaia o convenio, ou ti aceptas isto, o que sea, as condicións que eu te poño, ou a amenaza é que te quedas sin convenio. E quedarse sin convenio, que a amenaza real coa que nos vamos a enfrentar a moi corto plazo, é poder descender os salarios a salario mínimo, de repente, aquel convenio que ten 1.100, 1.200, 1.300 euros de salario, pode pasar a 640, 650, iso é así, E logo todo o aspecto normativo de cobertura, bueno, isto na tabella só estedes, non? Vacacións, licencias, contratos, todo aquilo que teña, desaparece. Bueno, eu creo que agora sabedes que non estamos falando de ciencia ficción, É dicir, eso non é algo que o fagamos ou digamos para intentar alimentar a rabia e asegurar o tema o seguimento da folga do... Non, eso sabedes que xa é verdade. Eso vai a pasar. Por eso, que aquí non queda máis remedio, porque sempre na historia as cousas se resolveron así, pola forza. As cousas na historia, ao largo, na historia da humanidade, sempre, as solucións, os desenlaces, sempre se sucederon dunha única maneira. Por a relación de forza, será máis ou menos violenta. A veces se ten solucionado con guerras, pero non será o caso. Eu estou convencido que non vamos a necesitar unha guerra. Pero o que sí probablemente teñamos que facer é moitísimas folgas que terán que salir moi ben, plantarlle cara e poñer o sistema contra a parede. E aqueles que están administrando este sistema. Entón, ou somos capaces de facer isto, ou sucumbimos, estamos perdidos. Non hai recuperación, non hai marcha atrás. Se alguén cree ou alimenta a expectativa de que podemos, quedándonos quietos, salvándose, escondéndose na súa empresa, intentando que non lle toque o problema de frente, está confundido. Isto vai por todos. E aquí ninguén se vai quedar a salvo. Entonces, é un problema de todos. É un problema que temos que facerlle frente todos e todas. A clase traballadora. Entón, a folga do día 14 é a nosa folga en ese aspecto. Ainda que non sea no momento en que nos queiramos. E probablemente, moi seguro, que en pouquiños meses vamos a ter que volver a facer outra folga. Porque se aplican o rescate e o farán moi rápido, seguro, van a aplicar outro tipo de medidas e moito máis dolorosas e moito máis jodidas e moito máis escolientes e marxinais pa xente. É dicir, que van marxinar a xente. Entonces, teremos que facerlle frente e non nos quedará máis remedio. Aquí a folga é a contestación neste momento. E temos que asegurarnos que ten un seguimento aceptable, importante, porque é a maneira de decirlle estamos en contra desto e estamos dispostos a facerlle frente. Non hai outra resposta. Outra resposta sería empezar a tomar as delegacións do goberno e as delegacións da Xunta, e non sacudir os traballadores da lei, senón sacudir os que dirixen ese tipo de organismos, pero eso de momento non o vamos a facer. Entón hai que facer unha folga xeneral, e a folga xeneral ten que salir ben, porque é a nosa responsabilidade, porque non somos a clase mayoritaria, a clase que realmente é capaz de modificar e cambiar as cousas, a clase que fai que funcione a economía, a clase que crea riqueza, ainda que outros se queden con ela. Non somos esa clase, a protagonista da historia. Non son eles. Entón, non somos os que tomamos as decisións e que podemos facer que cambie, que os resultados sean uns ou outros. Depende de nós. E que non lo creamos. E eu creo que aquí, os que temos conciencia, afortunadamente, todos e todas as que temos conciencias, sabemos que ou facemos algo, ou entonces isto vai a ser, non podremos vivir tranquilos, non seremos capaces, porque ao noso alrededor, incluso a nosa propia xente, a nosa propia familia, vai a pasar moi mal. E iso non o vamos a permitir. Entón, hai que facer diferente. E eu, a respecto dun tema que decía Serafín, mirade, sobre o tema dos convenios, nós, nestes 3 últimos meses, estuvemos falando con Comisións e UGT deste tema, preocupante, porque están os convenios bloqueados, cada vez é máis urxente unha solución, porque
Chegado o mes, como vos decía, o mes de xuño, os convenios desaparecen, entón, a patronal isto sabe, entón nos lle propusemos a Comisión SUGT a fazer un frente, con todas as limitacións, con todas as diferencias que poidamos ter entre as tres organizacións, pero realmente o problema é un problema maior. Eles están fora dese diálogo social, do que sempre estuveron, do que sempre se sentiron seguros e moi cómodos, eran protagonistas deso, pero hoxe xa non hai ese diálogo social, co cal teñen que baixar o mundo real e dar a cara, non? Teñe moitísima responsabilidade, pero xa non, tampouco é o momento de decirles que eles son os culpables en gran parte de todo o que está ocorrendo, porque se houbéramos feito frente a isto en outras tantas ocasións e oportunidades e motivos que tuvemos, seguramente non estaríamos así. Pero estamos como estamos, e agora están ao noso lado. Entón, nós temos un acordo, estamos aí falando, temos unha proposta de acordo con Comisión e UGT para o tema dos convenios, e o certo é que, así como a situación é jodida, é crítica, é verdad que isto tamén nos dá unha oportunidade, porque por primeira vez temos tantísimos convenios a vez parados, paralizados, coa amenaza de que se poden desaparecer, de todos os sectores, de sectores do comercio, de sectores da hostelería, de servicios, de sectores da construcción, da fins, do metal, da industria, todo iso, por primeira vez, e logo os que veñen xa a continuación o ano que ven, que son todos os do metal de Galiza, que van a estar no mismo problema. Por primeira vez temos un escenario en donde podemos sumar todo, porque sin distinguir, porque temos que distinguir o metal de comercio ou da hostelería, porque se ao final son convenios igual, se podemos apoiarnos uns en outros, ao mellor hai que facer un chamamento. Isto que nós estamos sucedendo a Comisión UGT, que nos temos que dar un plazo, pero o certo é que non podemos chegar ao mes de abril nin ao mes de maio do ano que ven, porque estaríamos ao límite, estaríamos nunha situación agónica que xa onde sería irreparable posiblemente. Pero aquí hai que empezar a dar respostas e pensar en respostas para todos os sectores a vez. Pois bueno, mellor hai que facer unha folga xeral da negociación colectiva de todos os sectores e de todos aqueles convenios que nos están negociando, que van a ser todos, prácticamente. Pero estaría moi ben que fixéramos unha folga, a mellor, da negociación colectiva, xuntando metal con servicios, co hostelería, co outro, co comercio de textil, co carpintería. Por que non? En este momento, ese escenario é posible. Potencialmente así, nos daría moitísima forza. Entonces, hai que empezar a madurar esa posibilidad. Segundo, nas propostas que tamén lle fixemos, non lle pasamos un escrito, só habíamos debatido, eles parece que están de acordo con isto. Ahora nos van a contestar nestes días, despois da folga xeral temos a seguinte reunión, e eu creo que moi en breve vamos a ter algo xa moi definitivo. Despois, a nosa proposta dos convenios galegos, intentar organizar ou identificar aqueles que poden ser convenios de ámbito galego, que podrían ser todos, prácticamente, pero hai uns que arrastran ou teñen máis forza, máis posibilidades de facerse canto antes. E por que convenios galegos? Porque os convenios galegos, por a súa propia natureza, que lles dá a reforma, igual que os convenios de Estado, de alguna maneira, poden asegurar que son convenios de mínimos, ainda que se o empresario fai un convenio de empresa, está obligado a respetar ese convenio. Entonces, a nos os convenios galegos nos dan certa solvencia a partir de aí e certa seguridade, non os convenios estatales, que estes van firmar os convenios estatales por aí adiante, que van ser tremendos, porque aí sí vai haber unha caída de salarios, porque estes van seguramente estar dispostos a aceptar casi todo. Se o facemos nos aquí, vamos sacar uns convenios mínimamente decentes. Entón, esa é, en principio, a nosa idea, asegurar convenios provinciais e logo intentar ir a convenios galegos. Siguiente, o acordo que falamos con eles e que intentaremos tamén poñer sobre escrito é que en ningún caso se firmen convenios de empresa que estén ou sean inferiores aos convenios de sector, que ningún sindicato faga, porque entonces sí que se alguén firma un convenio, algún sindicato, un convenio de empresa inferior ou de, porque xa é posible, sabedes, por a reforma, firmar un convenio inferior ao sector, logo, recuperar ese convenio vai ser prácticamente imposible. Esta empresa e os traballadores e traballadoras desa empresa quedarán aí de por vida. E logo a fractura que se produce é tremenda, porque se fai aquela empresa vai facer a seguinte e a outra que compite con ela, que está no mismo sector que ela. Co cual, o que sempre dixemos, o peor dos escenarios que nos podíamos imaginar pode ser real. Que é que en un sector haya 370 convenios de empresa e cada un con un salario diferente, con unha xornada diferente.
é posible. Entón, a única maneira de evitalo é desa maneira blindalos cun convenio galego, por exemplo, e logo cun acordo en donde ninguén poida firmar un convenio inferior ao sector. E logo no tema de salarios, que tamén intentamos sacar un compromiso a Comisión UGT, un compromiso modesto, pero por lo menos un compromiso, porque sabedes que eles firmaron un acordo confederal con cos empresarios a principios deste ano, ¿no? Foi a principios deste ano. Si, a principios deste ano, antes da reforma, efectivamente. Si que firmaron un acordo para evitar a reforma que ao final, que, ou a excusa que decían que era para evitar a reforma que logo nin reforma nin nada, e o acordo quedou aí. Incremento de salarios do 0,4, 0,5, e logo, en vez de IPC, renunciaron por primeira vez ao IPC e acordaron o tema do petróleo e todo aquilo, sabedes, non? O do Producto Interior Bruto, en vez de IPC. Vos acordades? Que retiraban por primeira vez a referencia do IPC para a actualización dos salarios e metían o do Producto Interior Bruto, o do petróleo, toda esa carallada que, en definitiva, era aceptar que íbamos a perder todo. Bueno, entón aquí quedamos en que no tema de salarios, o que a proposta que nós lle facemos, que lles pode valer, que eles en principio aceptan, é que non se perdería a capacidade adquisitiva, porque se ponemos IPC eles non o van a aceptar, porque sería por imperativo algo que xa teñen pactado en Madrid, que non é o seu acordo. Entonces nós lle ponemos discretamente que non se pode perder capacidade adquisitiva. Isto eles o interpretan, ou interpretarán que significa non reducir salarios nun convenio, Pero o certo é que se ti non actualizas un convenio por IPC, estás perdendo salarios, estás perdendo capacidade adquisitiva, eso sabemoslo todos, Pero, como eles non aceptan o tema do IPC, o acordo que podemos chegar ou que vamos a chegar con eles vai ser este. Entonces, despois do día 14, nos vamos a encontrar con esta nova situación, con un posible acordo con Comisión UGT para a negociación dos convenios, que o que intentamos é que, presentar outra batalla aí. Es decir, darlle solución a toda esta parálisis que hai que nos vai levar a que perdamos os convenios se non os remediamos. E logo, con seguridade, irvos facendo a idea de que vamos a ter unha nova folga e próximamente, moi cerca, se realmente aplican o rescate, ¿no? E as medidas que van a acompañar eso van ser tremendas. E eu creo que nada máis. A vos non creo que faga demasiada falta convencervos máis, sabedes o que nos estamos enfrentando. E logo, a maiores, e remato, hai un aspecto, unha diferencia que non nos fai nin ser mellores nin peores, que nos fai ser distintos, pero nós temos un país, temos unha patria, somos galegos e galegas, e aquí a situación para nós todavía é peor. É dicir, aquí o jodido é que nin siquiera gobernamos a nosa economía, non podemos decir nada sobre o que nos poda afectar. Eu vos vou a dar un dato, mirar. Cando ademais aquí o problema é que agora xa non se goberna en Madrid, se goberna lá no centro de Europa, para os grandes capitalistas, non? As decisións políticas se toman alá. É curioso, porque aquí sempre estes, e o digo sempre, porque é unha reflexión que me parece moi intelixente, no sentido de que é fácil de entender, estos que sempre foron tan patriotas españoles, non? Que defendían España por encima de todo, eu realmente esto, aceptar así tan fácilmente que agora os gobernen desde fora, que o Estado español perda a soberanía política de tal xeito, de tal, ¿no? Que incluso nin a Constitución sirva para nada, para parar semejante ofensiva. E bueno, contra iso non reacciona nadie. Eles, os patriotas españoles, non dicen nada que os gobernen desde fora ou que veña unha troika e lles diga que hai que fazer isto e tomar estas decisións. Non lles importa. Lles importa se os cataláns plantean que, hai que decilo, o problema catalán é un problema para os ricos cataláns, para os empresarios cataláns, e o plantea un partido de dereitas, non é unha solución para o povo. O que pasa con a mellor independencia a Cataluña, pois, lle resulta moito máis favorable, porque, a verdade, Cataluña só recupera o 60% dos ingresos que lle dá o Estado. Entón, eles se plantean, por que non recuperar o 100%? Non? Eso que se deben de estar planteando, ala eles. Pero teñen o seu dereito a facelo. Pero no noso caso, vos vou a solamente dar uns datos. Mirar, fai 25 anos, é dicir, na entrada da Unión Europea, nós, os galegos, que é verdad, somos un pobo modesto, empobrecido ao largo da historia, porque nunca tuvemos capacidade política para autogobernarnos, nunca tuvemos soberanía, non podemos decidir sobre o noso destino, nin sobre a nosa economía, é verdad, sempre fomos un pobo que nos destinaron
a man de obra barata, a alargarnos por aí a terceiros países, a ser emigración, a prover de recursos financieros o sistema económico, a meter divisas aquí, cosas desas. ¿No? O certo é que en aquel momento, cando nos entramos na Unión Europea, o curioso é que o 60% da nosa alimentación, fixarvos, o 60% da nosa alimentación básica, o que era básica no día, de todo aquilo que comíamos, o que eran hortalizas, millo, todo o que tiña, os derivados, o leite, o peixe, as hortalizas, todo as patacas, todo o que era prácticamente a nosa alimentación básica, vital, o 60% era do noso país. Hoxe menos do 10%. Hoxe xa non consumimos produtos da nosa terra. É certo, eh? É dicir, hoxe prácticamente é da Alemania, de Francia, donde carallo sea, pero menos daqui. Xa non temos patacas, nin temos millo, nin temos leite. O peixe, fundamentalmente, a gran parte xa non vende aquí. O compramos conxelado, que vende de Chile, de por alá, de Corea. A nosa economía se desplomou. No que era máis básico e vital para nós, no que é a supervivencia, a alimentación, que estaba ao noso alcance, que era noso, xa non o temos. Entendedes? Fixeron, invertiron aquí millóns e millóns, fixeron grandes autopistas, pero sabedes para qué? Primeiro, para que pudéramos salir máis rápido hacia fora se tiñamos que emigrar, como neste caso, que non temos choio. E segundo, para que entraran, non para que saliran, para que entraran todos os produtos de fora aquí, e chegaran rápido, para meternolos a nós, para vendérnolos a nós. Porque a relación de comercio de Galicia coa Unión Europea nestes 25 últimos anos, sabedes como se cambiou? De 7 a 1. É dicir, entraron 7 veces máis produtos do que había, nos perdimos 7 veces o que tiñamos. Entonces, esa é a relación, eso é a nosa economía neste momento, completamente dependente, máis dependente que nunca. E iso tamén hai que cambiálo, Se non estamos perdidos. Somos un país dependente, hasta no máis básico. Bueno, nada máis, gracias e ao 14.